Somos os nenos de segundo e somos do cole da Barquiña. Hoxe os vamos a falar dunha escritoria moi especial. O 17 de maio o Día das Letras Galegas e se dedica a Luisa Villalta. Por iso no cole estuvimos traballando as escritoras que se dedicaron ás letras galegas. Hai unha veciña de Noia que se chama María Mariño que lle dedicaron as letras no 2007. Ímonos a contar todo de ela. María Mariño nasceu en Noia o 8 de xuño do 1907. A súa familia era humilde e o seu pai zapateiro e a súa nai costureira e ten 4 irmáns. O seu primer contacto cos libros foi en Boiro, no Pazo de Goián, onde traballaba unha tía súa. Deixou o colexio para traballar de costureira. Por eso a chamaban María Costureira. Casouse no 1939 con Roberto Pose, que era mestre. E con el viviu casi 10 anos fora de Galicia, en diferentes partes de España. No 1949 veu para Galicia a un poblo da Serra de Caurel. Para ela o Caurel era moi importante para a súa vida e os seus libros. Aí vivirá o resto do seu vida. Ali conocerá moitos autores importantes como Uxío Novoneira. Ali coñeceu a Manuel María, o marido de Rosalía de Castro. A súa forma de ser nótase nos seus libros. María Mariño é sensible, reservada e gusta de mirar a paisaxe. A ela sempre lle gustaban os libros, pero hasta que se fixo maior non comezou a escribir, primeiro en castelán e despois en galego. No ano 1963 publicou o seu primer libro, Palabra no tempo. 4 anos despois faleceu o 19 de maio de 1967 no Caurel. María Mariño ten outro libro moi importante que se chama Perca que comeza. Conxunto de poemas que fixo nos últimos anos da súa vida. Cando ela estaba enfermiña e que se publica despois dela morrera. A María Mariño podémola ver todos os días en Noia. Vémola na biblioteca da Casa da Cultura. Podémola ver cando estamos xogando no Parque da Alameda no Xardín de Felipe de Castro. Que foi o que máis vos gustou de María Mariño? A min o que máis me gustou foi coñecela. A min o que máis me gustou foi ir á radio a facer este programa. A min o que máis me gustou foi facer o cartel.